primeira boa noticia, como en todas as seleccións, todo funciona con normalidade, parece ser, e incluso o día estamos casi en pleno brao, pero o día pois invita a votar tamén. O día é moi longo, por lo tanto, eu pido ese pequeno esforzo de dedicar 10-15 minutos a algo moi importante. Levamos toda a campaña dicindo que estas eleccións son moi importantes, por suposto, para Europa, son eleccións europeas, pero tamén España e Galicia se xogan moitísimo, e, por lo tanto, creo que é moi importante votar e decidir o futuro non só do continente, senón tamén, esta vez especialmente, de España e de Galicia tamén. Por lo tanto, vaya que sexa unha xornada que se desenvolva con toda a normalidade, eu quero agradecerlle moitísimo, especialmente os máis de 9.000 interventores apoderados do meu partido, o Partido Popular, que están traballando desde primeira hora para que a xornada, xa digo, funcione con normalidade. Os de todos os partidos tamén, por suposto, a todas as persoas que tocou estar nas mesas electorais, gracias polo seu traballo e agora agardar o escrutinio esta noite. Aparte de votar, que vai facer na xornada de hoxe o presidente da Xunta? Pois vou aproveitar para, como fago sempre aquí en Pontevedra, na miña cidade, percorrer algún colexio electoral, estar un poquinho coa familia este mediodía e despois ireime a Santiago. Esa última hora, é verdade que esta vez é un escrutinio un pouco peculiar porque non se van coñecer os datos, parece ser que ata as 11 da noite, pois agardar ata ese momento na sede, a partir das 10 estarei na sede agardando o resultado das eleccións.